As últimas tendencias e avances da innovación digital no mundo deportivo analizaránse en Pontevedra. Os días 13, 14 e 15 de xuño a cidade acolle o Congreso Galicia Sportec, que cumpre a súa segunda edición. Que nuestra pretensión es que aquí se decidan muchos proyectos de la industria de la innovación en el deporte, pues a nivel nacional e internacional. Galicia Sportec en estos últimos 3 años nos hemos convertido pues en un referente nacional. Máis de 60 relatores xa están confirmados na programación. As sesións poderán seguirse de xeito gratuito, ben de maneira presencial ou online. Hai 400 prazas para participar dende a sede da Fundación, que acolle a cita. A día de hoxe xa hai máis de 2 milleiros de inscritos para seguir os relatorios de xeito remoto, sobre todo de Latinoamérica. Una oportunidad que aprovechamos en plena pandemia y nos adelantamos un poco a otras ciudades. Oporto tenía pensado hacer algo parecido y al final se convierten ellos en socios nuestros. Neste congreso participan perfis que lideran a transformación desta industria e os hubs internacionais máis importantes. Ademais, contarán coa testemuña de deportistas profesionais como Teresa Portela ou Antonio Serrat. Detrás do éxito dun deportista hai o traballo de moita xente. E hai tamén hoxe o traballo pois, da tecnoloxía, non? Que é moi importante que estemos á vanguarda das novas tecnoloxías, porque ao final o deporte, cada ano que pasa, sobre todo nos últimos anos, experimentou un cambio radical en todos os formatos, non? Tamén participarán presidentes e representantes de federacións e entidades referentes de todos os deportes.